Galicia. Para nós é unha verdadeira honra poder hoxe dicirlle á sociedade galega que unha vez máis, que 4 anos máis, que lle pedimos 4 anos máis de confianza para que ten sido un presidente leal e un presidente que está ao lado dos galegos e das galegas e un presidente, ademais, que ten asumido fondas responsabilidades cecais no momento de maiores dificultades económicas que ten vivido esta comunidade e o conxunto do entorno español, europeo e mundial dende fai moitos anos. Para nós, como lles decía, é un momento de especial honra, de especial orgullo e tamén un momento festivo e como a tal o está a vivir o conxunto da familia socialista. Tanto o Partido Socialista como os compañeiros e compañeiras do sindicato UGT, como as xuventudes socialistas de Galicia, como o conxunto do socialismo en toda España está a vivir este momento da proclamación con unha entrega especial e con unha ledicia especial porque, como xa lles teño dito en outras ocasións, os socialistas góstanos presentarnos diante da sociedade, someternos ao seu control, a súa avaliación e pedirles a confianza. E facémolo, ademais, coa seguridade de que temos como candidato o presidente que foi, repito, leal a cidadanía, pero sobre todo o presidente que demostra ou que amosa máis confianza na súa cidadanía e que esa confianza que el amosa aos cidadáns, esa confianza que Emilio Pérez Touriño ten na capacidade de Galicia, dos galegos e das galegas para sair adiante, sabemos tamén que se verá e que se ve recompensada pola confianza que esperta no conxunto da sociedade galega. Emilio Pérez Touriño foi o presidente da unidade, do consenso, é o presidente de todos os galegos e de todas as galegas e, como a tal, presentarase este domingo como candidato para decirlle á sociedade galega que ten un proxecto de progreso, que ten un proxecto de desenrolo social e económico, que ten un proxecto para consolidar o cambio, que sí dará contas do feito, pero o que é máis relevante e máis importante para unha sociedade, ten un proxecto para consolidar o futuro, para confiar no noso futuro e no das nosas xentes. Os socialistas estamos a desenrolar estes días unha importante labor de movilización en todo o partido. Neste acto contará o noso presidente e candidato coa presencia da totalidade dos deputados, deputadas, senadores e alcaldes e alcaldesas que o PSDG ten no noso territorio, ten en Galicia. Pero, ademais, terá tamén unha importante presencia a sociedade civil. Os socialistas queremos tamén invitar, temos invitado a sociedade civil articulada, as asociacións de consumidores, de mulleres, asociacións veciñais, entidades de persoas con discapacidade, sindicatos, asociacións de empresarios e de comerciantes, en definitiva, a todos os que representan o movemento social, o movemento económico, o dinamismo, a construción de Galicia cada día, a que nos acompañen e, dende logo, a resposta ten sido moi boa. Polo tanto, este domingo haberá unha importante presencia desas entidades e dese movemento social que representan os nosos cidadáns. Ademais, contaremos, como xa se ten dito e como non podía ser de outra forma, porque representan o PSDG, a forza do socialismo galego tamén no ámbito federal, tamén no ámbito estatal. Contaremos, pois, coa portavoz do Grupo Socialista no Senado, Carmela Silva, cos ministros Elena Espinosa, ministra desa área de medio ambiente, do medio rural e do medio mariño, e co ministro de Cultura, César Antonio Molina, e a semade co vicesecretario xeral do PSOE, Pepe Blanco. Pero, ademais, quixeron vir expresamente a apoiar, a respaldar a Emilio Pérez Touriño tres compañeiros que os son en tres fórmulas diferentes, que son por amistade persoal con Emilio Pérez Touriño,
porque desenrolan as mesmas labores e porque teñen un fondo percorrido orgánico o mesmo que o noso candidato. Son o presidente da Junta de Extremadura, Guillermo Fernández Vara, e secretario xeral dos socialistas extremeños, o presidente do Goberno asturiano, Vicente Álvarez Areces, compañeiro e amigo de moitos anos, e, como non podía faltar tampouco o presidente da Junta de Andalucía e presidente do Partido Socialista Obrero Español, Manuel Chaves. Para nós, que estes compañeiros, xunto con outros de outras federacións, como, por exemplo, o secretario xeral do Partido Socialista do País Valenciá, Jorge Alarte, recentemente elexido, o secretario de Acción Electoral da mesma federación, e outros compañeiros e compañeiras que virán a compartir con nós e co conxunto da sociedade galega un día de festa, un día de compromiso, un día de rendición de contas, pero, sobre todo, un día de ledicia, de compromiso de mirar o futuro, porque nesa clave se desenrolará o acto. Decirlles que estamos preparando un acto cunha importante carga audiovisual na que terá un papel moi notable as novas tecnoloxías e os componentes audiovisuais. Vamos a realizar unha montaxe do Palacio de Congresos e Exposicións de Santiago moi novedosa, que ata o momento non se tiña feito, unha utilización completa das dúas salas do Palacio de Congresos e Exposicións, das dúas salas unidas, o que permite incrementar moito a capacidade para albergar a todos os compañeiros, compañeiras e cidadáns que nos van a acompañar este domingo. Invitamos, só me resta neste tema falarlles de reiterar a invitación ao conxunto dos galegos e das galegas a seguir este acto de proclamación, a unirse ao noso presidente, ao noso candidato Emilio Pérez Touriño, neste momento importante, emotivo, pero con un fondo calado tamén de compromiso vencellado ao país. Facer dous apuntes nada máis para rematar esta rolda de prensa. O primeiro, mostrar a nosa satisfacción polos datos do índice do IPC que se veñen dando e dos que temos tido coñecemento. Esa baixada de medio punto do IPC, esa reducción da inflación, vai en beneficio directo dos homes e mulleres, das familias, dos traballadores e traballadoras de Galicia. Esa baixada de prezos e acompañada, como non, de todas as medidas de potenciación económica, de todas as medidas de protección social, de todas as medidas de apoio ás pequenas e medianas empresas que o Goberno galego e o Goberno de España están poñendo en marcha e levan posto en marcha durante os últimos meses, permitirános e permitirán ao conxunto da cidadanía ter unha capacidade económica maior e afrontar estes momentos con unha maior solvencia. E, por último, quero, como secretaria de organización do PSDG, rematar esta rolda de prensa facendo un último chamamento á democracia. Un último chamamento a que as forzas políticas, os responsábeis políticos, democráticos, defendan hoxe nun concello pequeno pero emblemático de Galicia, defendan a democracia, defendan a transparencia e defendan a cidadanía. Un último chamamento a Núñez Feijóo para que non traicione os cidadáns de Mos, porque esa traición será unha traición á democracia, ao sistema democrático e ao conxunto da sociedade galega. Confío en que no último minuto Núñez Feijóo asuma a súa responsabilidade e pare esta moción de censura apoiada nun tránsfuga.